Eu pensaba que vivindo no exilio podería zafarme do legado do tío. Sin embargo, o meu tío Diego topoume na miña guarida, sacoume a rastras e acaboume nominando para cumprir o rito. O mismo día no que o Real Madrid vai ganar a 10ª Copa de Europa. Perdón por esta expresión patriótica. Así que, unha vez dito isto, vamos a proceder a nominar os 3 pobres diablos que van a ter que pingarse a sus tuétanos. Os 2 primeiros non van ser personas que estiveron ou están relacionadas con Camariñas.eu, a gran página da Costa da Morte, e o terceiro é unha sorpresa que deixo para o final. A primeira das personas, se é que a esta hora ninguén a nominou, cousa que me extraña, foi unha persona que neste momento fixo moito para que Camariñas.eu fora a realidade que arrasa nos medios de comunicación que están falando de Lucía Carril Ajitos. Necesita, xa sabes, terás que dar un chapuzón, senón terás que pagar unha cena aos redactores de Camariñas.eu. A segunda persona é un nominado transatlántico que vive ao outro lado do océano, o auténtico lobo de Wall Street, o tipo que enseñou todo ao tipejo da película de Scorsese, un broker que todos os días co cuchillo entre os dentes luita cos principales brokers de Nova York, un home que vive dunha cidade na que naciu Frank Sinatra e o principal escritor americano no momento, Philip Roth, alguén que desde Newark, estado de New Jersey, colabora tamén con Camariñas.eu. Están falando do meu amigo porteño, José Manuel Souto Bello. José Manuel, xa te podes ir a zambullir as gélidas aguas do río Hudson, senón, cando veñas no Bran, a pasar por aquí. Finalmente, a terceira persona, a sorpresa, causame especial placer nominada porque por fin vão poder tirar cun político ao mar. Están falando do alcalde de Camariñas, Manuel Valeriano Alonso de León, nombre que tantas veces tuve que teclar en decretos e diversa documentación oficial, que ora deste xeito vais ter que pejar un bo chapuzón para evitar ter que vir aquí ao Grove a pagarme unha mariscada nun dos restaurantes do Grove, e iso, colegas, non é moco de tal. Así que, unha vez terminada esta destartalada introducción, 4 ou 5 horas antes do que Madrid volva a cubrirse de gloria por 10ª vez, maestro, procede.